A vindeira semana, o alcalde de Porto do Son reunirase co xefe da demarcación de costas do Estado para estudar o borrador do proxecto para a recuperación da contorna da praia de Coira. O día 5 do próximo mes, o próximo 5 de maio, temos unha reunión co xefe de costas do Estado, con Rafael Emil, porque xa vamos a ter xa hai un borrador de proxecto do que é a recuperación de toda a fachada de Coira, en Portosín, non? A obra contempla a demolición do actual colexio de Portosín, edificado en plena duna, polo que o Concello traballa xa na posta a disposición da Consellería de Educación dos terreos que albergarán o novo centro educativo. Sempre levamos dicindo que queríamos recuperar unha contorna en Portosín, un colegio que jamás se debeu ubicar onde está ubicado, porque, bueno, continuamente a duna está traballando e está intentando recuperar o seu espacio, non? Pois tamén, bueno, agora o colexio de Portosín, vamos a poñer tamén, eu creo que en un par de meses como moito, os terreos a disposición da Consellería de Educación, que tamén estuvemos estudiando, que a arquitecta municipal, que tamén en esos metros cuadrados puderamos cumplir pois todo o que demanda ahora os novos colexios, ademais que van a ser colexios con aulas máis amplias, espacios máis abertos, con máis luz, bueno, pois cumplindo un pouquiño todo, a raíz incluso tamén do tema do COVID, non? Unha vez rematado o novo colexio, procederase á demolición do actual, dando o primeiro paso para o proxecto integral de recuperación desta zona de gran valor paisaxístico e medioambiental.